Vou apresentando, bom, ele é não só o organizador, coordenador desta jornada e, já aqui foi também dito, vice-presidente do Conselho da Cultura Galega. Ele é provavelmente, espero que os demais galegos, ele é provavelmente o mais universal dos galegos dos nossos dias e ele que não está aqui para me ouvir, provavelmente um dos mais brilhantes historiadores espanhóis e europeus dos nossos tempos. Justamente ele aqui vai estudar, vai-nos falar sobre o nacionalismo galego e o 25 de Abril, Espelhos e Esperanças, tendo começado por ser um especialista à escala internacional e o seu objeto era o puro nacionalismo, construção nacional e o nacionalismo o nacionalismo substatal em vários casos europeus, tem estudado, obviamente incluindo também o nacionalismo espanhol e, por outro lado, eu associo, sobretudo, não sei se estou a ser correto, aos anos que passou na Ludwig Maximilians Universidade de Munique, uma transição na direção dos estudos da memória, com um dos livros mais interessantes que escreveu, que é justamente a análise da frente soviética, da frente oriental como lugar da memória. Bom, em todo caso, todos vocês o conhecem bem, eu tenho que fazer a apresentação para o streaming. José Manuel Linhas Seixas, a palavra é tua. Ben, obrigado, Manuel. Bo día a todas e todos. Despois do completo relatorio da Ana Sofía, eu o que lles vou falar en parte, porque xa está definido en boa medida o cadro xeral por ela, e dun aspecto desas relacións internacionais de esquerda radical portuguesa nestes anos do 25 de abril e do PREC, tamén desas relacións, digamos, ibéricas, que probablemente despois na memoria desa mesma esquerda radical portuguesa ficaron un tanto escurecidas por esas relacións coa ETA, obviamente con outros movementos de liberación nacional, mas que polo menos dende a perspectiva galega foron relativamente relevantes, aínda que curtas, intensas e determinantes nalgúns aspectos da súa evolución política. Hai que dicir, hai que comezar polo feito de que cando se baixa as fontes un pode apreciar claramente que o 25 de abril de 1974 colleu a esquerda europea, a esquerda galega nacionalista ou federalista, non foi ninguna excepción, absolutamente por sorpresa. Portugal, como me dixo unha vez un dos antigos militantes do UPG, era o país o que se ia comer o bacallau e non pasaba nada. Entón, ninguén agardaba realmente. As cousas estaban a acontecer en Vietnam, en Alxeria, en África, etc. E aí, porén, o nacionalismo galego de esquerda, o nacionalismo galego de esquerda, pois sí que soubo reaxir, sí que tomou posición e despois aproveitou, obviamente, na súa loita aínda na clandestinidade contra a ditadura de Franco, a nova base de operacións que se ofrecía alén Miño, do outro lado do Miño. Unha base de operacións que, compre dicir, ata entón non estivera xamais dispoñível. Certamente, a bufet durante, en 1936, aínda durante os primeiros anos do franquismo, houve iniciativas conxuntas, tamén de guerrilleiros galegos e portugueses, houve galegos que se refuxiaron en Portugal, mas debeno facer sempre agachándose das propias autoridades portuguesas, nomeadamente da Policía Política, primeiro a PVD, despois PIDE, máis tarde TGS. Sí que contando ás veces coa connivencia Policía de Fronteiras, coa GNR, coas poboacións locais, e que aí cumpría Portugal unha vía de escape xa durante a Guerra Civil problemática. Xa daquela databan algunhas relacións de solidariedade con elementos da esquerda portuguesa, nomeadamente do que tiña máis organización, obviamente, nesta altura, que era o Partido Comunista Portugués, e moitos dos exilados que logo remataron na Argentina e noutros países, normalmente se valeron sobre todo de tres redes, as redes da propia oposición antisalazarista portuguesa, as redes internacionais dos cuáqueros e de outras organizacións, activos sobre todo en Porto e Lisboa, e, igualmente, a propia colonia galega inmigrada en Portugal. Algúns de cuxos elementos tamén estaban emborcados cara a esquerda ou claramente comprometidos coa posición antisalazarista.
Obviamente, o nacionalismo galego, bueno, pero a grande maioría dos que estamos aquí é ben coñecido, quizáis non para, pero o nacionalismo galego non naceu durante o franquismo, xa tiña unha historia anterior, nos establecemos dentro das fases de evolución do movimento galeguista que a fase nacionalista é dizer cando se comeza a definir Galiza como unha nación, comeza no 1916, coa creación das Irmandades da Fala. No seu primeiro manifesto nidiamente político, esas Irmandades da Fala, que teñen unha aza esquerdista, outra ou liberal, republicana e outra máis conservadora, mesmo tradicionalista, optan por unha autonomía de Galiza no curto prazo dentro dun Estado que pode ser republicano ou monárquico, pero xa na Asamblea de Lugo, 1918, dice, en todo caso, aquela forma de Estado que permita un mellor relacionamento con Portugal, como maneira de descubrir as costas. O despois existente Partido Galeguista nos anos 30 olla intensamente a Portugal, o galeguismo cultural do período anterior á Guerra Civil olla de maneira moi intensa a Portugal, estabelecese unha certa dinámica de intercambio, técense relacións con certas redes de relacións con revistas como a Seara Nova e outras, con intelectuais como Teixeira de Pascuais, hai unha semana galega no Porto, unha semana portuguesa en Vigo, etc. Ben, hai unha certa dinámica, de aí veñen, por exemplo, as primeiras relacións de alguén que despois reaparecerá no ano 75, que é o lingüista Manuel Rodríguez Lapa. Hai unha certa relacións que xa viñan de moito antes. Relacións que se interrompen, que se tronzan, como moitas cousas, durante a Guerra Civil. Como se ollaba Portugal dentro do nacionalismo galego? Ben, esta é unha pregunta complexa, máis ben ollábase como un referente de futura reintegración federal. É dizer, son moi poucos, escasos, case anecdóticos, os galeguistas que defenden unha integración política en Portugal moito máis despois de 1926. Obviamente porque ninguén quería facer parte do réxime do Portugal salazarista, pero Portugal é sempre unha sorte de referencia no eido cultural, sobre todo polas evidentes semellanzas lingüísticas, pola antiga unidade histórica, etc. Mesmo tamén pola complementariedade socioeconómica, polas relacións establecidas ao longo da fronteira, etc. Sabemos que hai moita fronteira entre Portugal e España, mais o 80% da poboación, datos actuais, mora entre a Gudiña e a Guarda, é tamén do outro lado. A fronteira portuguesa na Extremadura é moito máis extensa, pero moito máis despoboada. Ben, dito isto, o nacionalismo galego durante o franquismo, unha boa parte vai ao exilio, estabeleces algunhas relacións, xa se mentaron antes, con núcleos de republicanos portugueses no exilio, cos Budas, cos Xaime Cortesao, sobre todo, o núcleo que está en Brasil, hai algunhas colaboracións conxuntas en revistas, nomeadamente en Galeusca, sempre da man dun proxecto de reordenación federal da península. Hai un episodio concreto que a participación galega no Directorio Revolucionario Ibérico de Liberación, no DRIL, no secuestro Paquebote Santa María, onde hai, sobre todo, dous galegos, o Xosé Soutomaior, que certamente era comunista, non galeguista, supervivente de Auschwitz, toda unha biografía. Xosé Velo Mosquera, antigo dirixente da Federación de Mocedades Galeguistas, despois exilado vía Portugal, nos anos 40, e que un dos que tamén participa activamente, e que despois desembarca en Pernambuco, vai a Venezuela, volve, ao final acaba os seus días, remate os seus días no Brasil. É pouco coñecido que hai unha escena, digamos, dese secuestro, que non sempre é reflectida, que é cando desembarca ali, creo que un almirante norteamericano para negociar, é recibido con 3 himnos. É recibido co himno de Riego, o himno republicano español, é recibido con a portuguesa, é recibido cun himno que o almirante norteamericano non sabe cal é. E pregúntase iso que soa que é, pois é o himno galego, ali a proposta de Velo. Bueno, como é sabido, non vou insistir, as relacións entre Velo, Soutomaior e Galvao non foron moi fluídas, porque Galvao non era exactamente un home de esquerda, un home con unha forte mentalidade colonial, non tiña nada a ver con aqueles vermellos, cos compañeros de viaxe, cos que lle tocou ir no Paquebote, pero como xa se aludiu, eso foi, se se quere, un canto de cisne da xeración que fixera a guerra, da xeración que participara na Segunda Guerra Mundial. As novas xeracións galeguistas que se abrazan o nacionalismo galego nos anos 60 son fundamentalmente de esquerda.
en dúas tendencias, unha esquerda que podemos chamar socialista democrática, outra que a que dá lugar á fundación no 1963, despois refundación no 64 da Unión do Pobo Galego, UPG, que se define, bueno, ten varias fases ao longo da súa historia, non nos vou aburrir, pero que basicamente define Galiza como unha nación, como unha colonia dentro de Europa e como unha colonia que ten que liberarse mediante un esforzo coordenado, mediante unha fronte patriótica de liberación, dirixida, iso sí, por un partido comunista patriótico, e que despois acadaría a liberación nacional, digamos, en tres fases, a Revolución Nacional Popular, e depois chegaría finalmente a Revolución Socialista. Con iso, inseríase dentro do que sería toda a vaga anticolonial terceiromundista dos anos 50 e 60, a Conferencia de Bandung, etc. Os seus modelos de referencia eran, sobre todo, os movementos de liberación anticolonial na África, comezando polo alxerino, continuando en parte polo camerunés, seguindo polo keniata, despois haberá unha certa obsesión, sobre todo nos anos 60 xa, con Ho Chi Minh, con Vietnam, e unha forte influencia do modelo maoísta. Non, isto é algo, en Galicia houve unha pequena publicación a finais dos anos 60 que se chamaba Galicia-Vietnam, promovida por Xente Afín ao UPG, algo que lín outro día, lín uns informes policiais do curso 1971-72, na propia USC había unha materia na Facultade de Letras que era Historia de Extremo Oriente e parece que os estudantes, non miro a ninguén, semella que os estudantes, según afirma ese informe, pois querían non dar Historia de Extremo Oriente, querían dar a historia do maoísmo de Ho Chi Minh, o cal o profesor, que despois foi un profesor de paleografía, pois, obviamente, contestou que iso non podía ser. Ben, era un pouco o modelo da época tamén para entender unha cousa. Había un grupo que continuaba coa tradición do Partido Galeguista da anteguerra, mantiña relacións co mundo cultural portugués, un pouco na mesma clave do período da anteguerra, cunha serie de lingüistas como Joseph Peel e outros interesados, digamos, no tronco lingüístico galego-portugués. Esas relacións eran basicamente culturais, o que chamamos o grupo da editorial Galaxia, os superviventes do galeguismo da anteguerra, ían a congresos de antropoloxía, ás veces de lingüística Portugal, no Portugal salazarista, e un pouco máis. Había mesmo algún exilado republicano moi nacionalista que despois tivo relacións equívocas coa diplomacia salazarista, caso de Ernesto Guerra da Gal, por exemplo. Mais, que algo que sorprende, eu repasei as publicacións, o voceiro, sobre todo da UPG, nos anos 60, ata o 25 de abril, ata abril do 74. Non hai unha soa mención aos movementos anticoloniais africanos que loitaban contra do Imperio Portugués. Non hai unha soa mención a Mozambique, non hai unha soa mención a Angola, non hai unha soa mención a Guinea-Bissau, e Sao Tomé e Príncipe penso que nin saben que existe. O sea, por non falarmos de Timor. Non hai. É dicir, por qué? Bueno, os que nos interesamos por esa historia transnacional a que antes aludía Sofía Ferreira, dos movementos nacionalistas, vemos que moitas veces son importantes os mediadores, son importantes os circuitos culturais nos que un se move. Obviamente, Amílcar Cabral, por exemplo, teórico importante, só foi coñecido en Galicia realmente en 1998, cando se editou o seu conxunto de escritos Nacionalismo e Cultura, pero, por exemplo, os seus escritos Unidade na Luta, ou Unidade e Luta, perdón, só foron publicados despois do 25 de abril, no ano 74. É dicir, realmente non se tivera acceso aos escritos de Amílcar Cabral, non se tivo acceso aos escritos de Eduardo Monlán, que escribira as peculiaridades da súa biografía, Suráfrica, despois Estados Unidos, etc. Escribía moito en inglés, por exemplo, o seu libro do 69, Mozambique Struggle for Independence. Por qué? Porque esta xeración, nova xeración nacionalista dos anos 60, se lía algo, lía francés, non lía inglés. É dicir, o anticolonialismo, o terceiro mundismo dos movementos de liberación dos novos nacionalismos dos anos 60 na Europa Occidental, dende Córsega ata Sardeña, pasando por Bretaña, etc., é sobre todo un fenómeno francófono, digamos. Por qué? Porque son as obras, por exemplo, de Frantz Fanon, médico martinicano, Le Damné de la Terre, de Albert Memmi, a Socioloxía do Colonizado, algúns ecos latinoamericanos, González Casanova, e sobre todo as obras do occitano Robert Laffont, previamente algúns outros.
Eses son os que influen, no caso galego, na tendencia no que representa o Partido Socialista Galego, non confundir co PSOE, Partido Socialista Galego do novo Xosé Manuel Beiras, que ten unha formación fundamentalmente francófona, que lee a Lafon, que lee os bretóns, que se forma en París, e que non parece, ou non atopei, polo menos, mención nos seus libros de entrevistas, nas súas evocacións autobiográficas, de contactos, digamos, co que eran os movementos de liberación anticolonial en Portugal. Isto ten a súa relevancia porque ilustra un pouco a estanqueidade tamén coa que se vivía a respeito do que era a cultura portuguesa. En parte tamén porque se os galeguistas históricos, os que chamamos aquí galeguistas históricos, os da xeración da anteguerra, mantiñan a conveniencia do diálogo cultural, resumindo moito, do diálogo cultural con Portugal, e sempre a atención á norma portuguesa como un futuro modelo de elaboración dunha nova ortografía, é dicir, sempre primeiro recuperación social do galego, dignificación social, normalización lingüística, que diríamos hoxe, despois achegamento ortográfico progresivo, e mesmo practicaran un certo, o que en galego chamamos hiperenxebrismo, é dicir, as revistas dos anos 20, 30 están cheas de cultismos, están cheas de palabras tomadas do portugués, etcétera. A nova xeración nacionalista, sobre todo a UPG, sempre con plantexamentos un tanto vagos neste senso, non amosa de comezo unha excesiva propensión ao diálogo, a coñecer a cultura portuguesa, ademais ten unha opción que poderíamos chamar enxebrista, é dicir, ten a opción de a lingua do pobo, temos que ir á lingua que fala o pobo e facer diso un estándar digno, pero non que aquí xa se manteñen as primeiras diferenzas co filólogo Manuel Rodríguez Lapa, pero non necesariamente establecer unha sorte de norma culta demasiado inspirada no portugués porque podería crear unha nova diglose. Sería un pouco o escenario. Monolingüismo en galego como obxectivo final, pero un galego que sexa propio, que sexa enxebre. Bueno, chega agora Margarita, co cal seguro que despois me vai corrixir todo o que digo. Vale. En todo caso, isto vai ser un debate que despois do 25 de abril xurde cando Manuel Rodríguez Lapa na revista Vértice, primeiro se dé a acollida na Seara Nova a un manifesto que se manda dende a Roma por 13 estudantes galegos, varios deles gregos, no que se fala de monolingüismo social, pero achegamento progresivo, unificación cultural con Portugal, posicións defendidas por Rodríguez Lapa na revista de Coimbra Vértice, e que despois acharán, digamos, unha resposta en algúns, no que serían os intelectuais orgánicos da UPG neste tempo, sobre todo Francisco Rodríguez, o ano seguinte, nunha obra chamada Conflito lingüístico e ideoloxía na Galiza. En todo caso, quen tiña máis relacións con Portugal, polo menos penso eu antes do 25 de abril, é o Partido Comunista. O PCG, o Partido Comunista de Galicia, pola autónoma do Partido Comunista de España, que se constituirá no 1968 en París. Son, sobre todo, o movimento da nova canción galega, ou Voces Ceibes, dende os anos 60, cantautores como Benedicto, Emilio Casabella e outros, son eses sectores, despois nos falarán pola tarde, os que traen, digamos, o Seca Afonso, a Xosé Afonso, a Galiza no 1972, aí están, por exemplo, un novo delegado da Facultade Económica, daquela membro do PCG, como era Emilio Pérez Touriño, máis tarde presidente da Xunta de Galicia, son os que están detrás, digamos, desa viaxe, na que, en parte, o Seca Afonso tamén ficou bastante engaiolado. O Galicia, desde que, primeira vez, cando foron visitar a Setúbal, pois ele escoitou falar galego. Ainda que, tamén pasaba, tiña relación con Belmonte, ou seja, que tan lonxe do norte tampouco non estaba, pero en fin. E dicir, segundo, que parece ser que primeiro tocou Grándola Vila Morena, xa estaba gravada en París, pero un ano antes, pero executou o Grándola Vila Morena, parece ser pola primeira vez en Ourense, 2 ou 3 días antes, nun acto organizado por unha agrupación, eso lín, pero se don Arturo di que non, pois tampouco non vou insistir. Pero en todo caso que tamén tocou ali un acto organizado por unha agrupación cultural achegada ao PC. Había algunhas relacións previas? Obviamente sí. E nisto tiña moito a ver a migración.
había algunhas relacións previas e mesmo, aquí teñome que fiar de testemunhos autobiográficos que non sei ata que punto son fiáveis ou non, en moitos casos, ou ata que punto fantasean. Por exemplo, afírmase que cando, antes falouse del, despois do atraco en Figueira da Foz, o Ignacio da Palma, que fuxiu a través de Galiza, despois foi levado por un francés ata Francia, pero que aí algún militante da UPG colaborara no paso, no cruzamento do Miño. Había contactos en París, o economista Antonio José Avelás Núñez, parece ser que coñeceu membros da UPG en París, antes de vir despois do 25 de abril, e sería un dos interlocutores, precisamente despois dos nacionalistas que se refuxieron en Portugal. O escritor madeirense de Funchal, Joao Viale Moutiño, pero establecido, se non estou eu errado, no Porto, xa coñecera, digamos, tivera contacto coa cultura galega antes do 25 de abril, e de feito, no 1973, el publica na Paisaxe editora en Porto unha introdución ao nacionalismo galego, onde non só edita textos do galeguismo histórico, senón tamén algúns textos contemporáneos da UPG. Publicáranse dúas escolmas de poesía social en galego, tamén de autores como Manuel María, a xeración do novo galeguismo, Celso Emilio Ferreiro, que viña da anteguerra, e, sobre todo, poesía social, obviamente moi na onda do tempo. Ora ben, no voceiro da UPG Terra e Tempo non hai unha soa referencia a Portugal ata o 25 de abril. De crermos o testemunho dun dos seus principais líderes, xa o mesmo 25 de abril, redactouse un texto, redixiuse un texto, enviouse a alguén ao Porto para se solidarizar para entregarlo a quen fose mester. Non sei se Vero ou Eventrovato. En todo caso, quen estaba no Porto? Bueno, pois tiveron a sorte de que ali estivese, nada menos, que o maior comandante, despois ascendido a brigadeiro, despois degradado, Eurico de Deus Cofaxo, ou Corbacho, porque a maior parte das lembranzas sempre o poñen con B, e un pouco a galega, porque Corbacho pode ser un apelido galego, aínda que ele era de Leiría, non sei se habería por aí algún antecedente familiar, que, como é sabido, era o membro de MFA, politizado xa antes, con experiencia colonial, un dos maiores valedores despois de Vasco Gonçalves, cun período ao fronte do cuartel xeral da rexión militar do norte non sen, digámoslo así, polo que puiden apreciar, non sen controversias. O Partido Socialista chegou a montar unha manifestación contra del, acusaron de secuestrar opositores políticos, leválos a Caxias, etc. Pero, bueno, en todo caso, alguén dos sectores máis esquerdistas do MFA e dos que protagonizara o 25 de abril no Porto, xunto Coronel Aseredo, o Maior Nogueira de Albuquerque ou o Capitán Delgado Fonseca, entre outros. Non sei se foi este mesmo texto, unha versión máis elaborada, pero no número de maio do 74, en Terra e Tempo, aparece en lugar salientável unha carta ao movimento militar, un texto que aquí xa foi citado nestes últimos tempos. Entón, bastante xenéricos aínda. Nese texto afirmábase que o UPG vivía unha das experiencias máis fermosas da súa historia, pois o país fraternal que Portugal vende a aniquilar o fascismo e camiña cara a democracia, todo o pobo galego vibraría de entusiasmo, rúas e estradas estarían cheas de letreiros Viva Portugal, que parece ser certo, perto da fronteira empezan nos letreiros nas estradas que puñan os indicadores que puñan Portugal, pois apareceu Viva Portugal. E a seguir afirmaban xamais a antiga unidade cultural galego-portuguesa estaría tan viva como entón no corazón das masas oprimidas da nación galega. Diríase a liberdade de Portugal tamén de Galiza, louvaba os militares, gabábase o seu valor, patriotismo e impecável técnica profesional, e falaban dun camiño democratizador e emancipador. Xa entón se dicía inseparável da liberación dos territorios oprimidos de Angola, Mozambique e Guinea e Cabo Verde. Timor non aparece, Sao Tomé e Príncipe tampouco. A maiores, a UPG solidarizábase cos intereses das camadas populares portuguesas, os partidos e organizacións que representaban, e agardaba que organizacións como Luar, Ara e Brigada Revolucionaria, son as que citan,
que demostraban a utilidade da loita armada, igual, continuaba, que en Euskal Herria e Irlanda, non esquecesen a súa función e non se disolvesen. Xa que a UPG loitaba, afirma explícitamente, pola independencia galega, pola democracia popular, polo socialismo e polo comunismo, víase confortada polos triunfos populares portugueses. Este mesmo texto publicouse tamén no que era o voceiro do UPG na emigración, editado en Suiza, Galicia Migrante. Fíxose unha versión en francés. Na versión en francés engadiuse algo que non aparecía no original galego, que era «Vive l'unité de la Galiza avec le Portugal, vive la démocratie populaire». Viva a unidade da Galiza co Portugal. A primeira vez que aparece, digamos, este elemento, non só dos nosos queridos veciños antiga unidade, senón que tamén, home, pois, ao mellor nos entendemos no camiño. A Revolución Portuguesa volveu ser abordada nun artigo en Terra e Tempo uns meses despois, no número de novembro 74, hai que dicir que non era un órgano moi regular, é dicir, editábano cando podían. Un artigo titulado A loita en Portugal. E aí emprestábase xa moita maior atención ás colonias portuguesas e ás súas reivindicacións, as aínda colonias portuguesas, digamos. Identificándose, sobre todo, como era de agardar, co MPLA angolano de Agostinho Neto, co PIGC de Guinea e Cabo Verde, méntase por primeira vez o movimento de liberación de São Tomé e Príncipe e, por suposto, co Frelimo mozambicana. Salientábase o papel de todos eles na oposición ao imperialismo internacional, do que, un matiz interesante, dicíase que a policía portuguesa sería instrumento, non o exército, só a policía sería instrumento. E máis, incidían en algo interesante, que era estes movementos anticoloniais serían os que realmente actuarían de catalizador da oposición ao xalizarismo na metrópole. Precisamente serían os que alimentarían, apoiarían as accións de Luar, de brigadas revolucionarias e do movimento de esquerda socialista. Dentro desa constelación ignorábanse a existencia da cuestión dos Azores, tamén porque tiña unha cor política obviamente moi diferente, pero, en todo caso, insistíase en que a loita anticolonial sería o vector principal da revolución e do cambio en Portugal. O resto, pois, era alentar o MFA a seguir vixiante para empezar unha reviravolta, para que non acontecese o que pasaba en Chile. Segundo, aprofundar no proceso revolucionario. E, segundo algún autor, mesmo a UPG promoveu algúns grafitis en Galicia coa lenda «O pobo portugués non precisa colonias». Nos números seguintes do voceiro da UPG, Portugal pasa un segundo plano ou desaparece de todo. En parte, probablemente, pola inestabilidade do proceso revolucionario en curso, que facía difícil e quizáis contradictorio seguir a presentar a Revolución dos Cravos como un proceso unánime, popular. Quizáis porque non se tiñan moitas informacións. Bueno, en todo caso, é o máis probable. Facíase a revolución na casa e os asuntos da casa tiñan absoluta prioridade. Pero si hai moita máis atención os referentes, non só dentro do Estado español, senón o referente bretón, o referente corso, a chamada Declaración de Brest, texto asinado por varios partidos nacionalistas de Europa Occidental. E cando se volven a ocupar no agosto do 75, máis tarde, no agosto do 75, da actualidade portuguesa, é para saudar a independencia de Mozambique, baixo a éxida do Frelimo, 4 meses despois, cun texto de Agostinho Neto, a independencia de Angola, e incluso reproduces unha carta enviada, parece ser, asinada por ETA, pola UPG e polo Partido Socialista de Alliberament dos Países Cataláns, o PESAN, que é unha pequena organización de esquerda radical catalanista, tamén, polo visto, enviada directamente a Agostinho Neto. En troques, ignoráronse as independencias do resto de países africanos, quer por falla de interese, quizáis, po caso de Cabo Verde e Guiné, co primeiro presidente, Aristides Pereira, que era un tanto máis moderado, digamos, máis socialdemócrata relativamente. Tampouco a independencia de São Tomé e Príncipe, en todo caso, inicialmente baixo éxida marxista-leninista do MLSTP e de Pinto da Costa, tampouco tiña mención.
Bueno, xa agora tamén dicían, podes adquirir Prensa Democrática Galega en dúas librarías do Porto, Leitura e Saber. E xa había daquela algúns contactos máis estreitos. Segundo un dos daquela dirixentes inspiradores da UPG, o escritor Xosé Luis Méndez Ferrín, membros da UPG se desenvolveran labores de información que, por vía indirecta, din outros, ian parar o COPCON, o Comando Operacional do Continente. Mesmo, non sei se aquí Severo ou Bentrovato, planearan con Otelo o secuestro de algúns membros da antiga PIDE agochados en Vigo, mesmo día, ou na rúa Torres Cedeira. Virían helicópteros do COPCON e despois volverían. Bueno, os escritores din estas cousas. Non sei se é verdade, pero en todo caso gostei de dicir. Me fermesca outros. En calquera caso, a UPG estableceu nos meses seguintes, o 25 de abril, elos cos membros do PCP, co MDP-CDE, a través de Calvet Magallaes, militante que morara en Vigo, e despois volver a Portugal. No xullo de 74, despois dunha bomba en Compostela, unha dirixente, daquela dirixente da UPG, vencida da súa fronte armada, Margarita Ledo, xornalista, refuxouse en Portugal, cruzou o Miño a altura de Arbo, eu cito o que ela mesmo ten escrito varias veces, e onde agardaban militantes da UPG da outra banda, había relacións irregulares, parece ser con Luar. Finalmente, coa organización Luar, finalmente estableceuse unha certa base de operacións no Porto, co apoio dun grupo cristián anticolonialista, o CIDAC, e creouse ali un núcleo de propaganda con apoio da UPG no exterior que tiña, digamos, sedes en París e Xenebra, sobre todo, onde tamén había contactos individuais con activistas da esquerda portuguesa na emigración en exilio, prófugos da guerra colonial, con idas e vindas entre París e Galicia. É dicir, no fondo é a diáspora que se moviliza e creou un novo centro no Porto. E a seguir, refuxiáronse en Portugal, no norte de Portugal, militantes da UPG que fuxían das vagas de detencións, como a do verán de 1975, agosto de 75, cando foi asasinado o líder da Fronte Armada Obreira, Xosé Ramón Moncho Reboiras, quen tamén pasara por Portugal e foi, polo visto, entrevistado pola RTP. De feito, pregúntome se ese testemunho se poderá recuperar. Polo xeral, estaban uns días, despois volvían a Galicia cando o bouro policial, a persecución, se reducía, pero, en todo caso, grazas a esas idas e vindas, o núcleo da UPG no Porto contaría de xeito regular cunha dúcia de persoas, entre 10 e 12 persoas. Tiñan relacións, parece ser co COPCON, con Luar. Os portugueses non adoitaban facelas públicas, creouse un comité portugués de solidaridade como a Galiza. O abeiro do mes publicaron un comunicado, de feito. No Porto editáronse manifestos políticos importantes na historia do nacionalismo galego nestes anos, como as bases constitucionais para a participación da nación galega no Pacto Federal, tamén chamadas bases constitucionais, expresión rupturista confederal, etc. Algúns libros, non vou entrar agora en detalles, pero máis relevantes serían as emisións radiofónicas das que se encargou Margarita Ledo, como nos contará máis tarde, grazas á mediación, parece ser, do Viale Moutiño, no Radio Clube Portugués, sempre co apoio do brigadeiro Eurico Corbaxo, que, como é sabido, do que xa falei. Aí non houve algúns problemas, tentos de interferencia, segundo contou Margarita Ledo, supoño que despois aludirá a eles, mesmo aquela entrevista co capitán Delgado Fonseca, supoño que o que te refires nas memorias. Bueno, é o que lín. Non, é o que lín, pero está publicado en Tucromina, non é nesta propia sede, eran petardos para facer panfletos. Bueno, sí, vale. E eran varios en Compostela. Vale. Margarita, non che estou acusando de nada, simplemente. Nesta altura, refirás. Non, pero non é Joao Viales, Xosé Viale Moutiño, terra tes. Non, a miña teima de usar sempre inicio. A miña teima de usar sempre iniciais, ás veces. Bueno. Que eran en varios puntos, unha acción de propaganda que utilizaba un mecanismo novo, que era facer unha caixa de Zarias, que era dele. Isto conto está publicado e o proxecto na Simplemente para que
Vale. o que eu xa teño publicado. Non? Vale. En todo caso, en xuño do 75, se teño ainda 5 minutos, a iniciativa de Margarita Ledo, que daquela tiña un posto de leitora de galego na Universidade do Porto, pois houve toda unha serie de actos quen están por parte galega estaba Ramón López Huevos, economista da UPG, Camilo Nogueira, aínda da UPG, despois líder do Partido Socialista Galego e Esquerda Galega, Xosé Vilas Nogueira, un tempo residente en París, na altura da UPG, despois acabaría nas antípodas ideolóxicas, como é sabido, como catedrático de Dereito, despois de Ciencia Política. Por parte portuguesa, Rodríguez Lapa, Aníbal Almeida e Prado Coello, entre outros. Houbo varios actos máis, normalmente colaboración UPG, ETA e PESAN, tamén sempre dentro desas relacións coas LUAR e outras organizacións de esquerda portuguesa. Como recollía a prensa generalista portuguesa do norte e lisboeta estes actos e outras actividades da UPG, ou promovidas pola UPG? Bueno, segundo o traballo de Teresa Lima, no 2002, pois moitas veces recollíanse de maneira sumaria, pondo ademais en evidencia un certo descoñecemento da problemática nacional interna e de heteroxeneidade do Estado español. Eran organizacións de esquerda española, antifranquista, antifascista, etc. Con todo, non deixou de haber excepcións. Por exemplo, aparte en Portugal, deus a coñecer a fundación da Asamblea Nacional Popular Galega, no maio do 75, na sede do MES, por parte de Vilas Nogueira e da súa dona. Segundo, despois se publicou, parece ser que os xornalistas que atenderan nin sabían o que era a Asamblea Nacional Popular Galega, nin que relación tiña isto co resto da esquerda de Galicia, menos un. En todo caso, houve excepcións, por exemplo, a revista de Coimbra Vértice, que xa publicou no seu número de agosto-setembro 74 un número especial dedicado a Galiza. Grazas, parece ser, a xestión do economista Antonio José Avelás Núñez, que logo catedrático da Universidade de Coimbra, desempeñou varios cargos e que, semella, tivera contacto coa UPG en París. Nese número colaboraron políticos, escritores intelectuais ligados ao PSG, Xosé Manuel Beiras, que participaran nunhas xornadas en Lisboa uns meses antes, e tamén Rodríguez Lapa, quen se estendía devagar no seu artigo sobre dúas actitudes face ao problema do galego, sobre a necesidade de superar a diglose en Galicia mediante un achegamento portugués, o cal sería despois contestado por outros. En todo caso, algúns destes autores portugueses, como Aníbal Almeida, no seu texto As circunstancias de Portugal, tamén aludía a natureza plurinacional do Estado español e tamén recoñecía que de todos os povos da península o galego sería o máis próximo de nós, portugueses, do que calquera outro, por unha lingua aínda hoxe moito semellante e unha evolución socioeconómica afín. El falaba sobre todo de migración. Bueno, a asimetría das evolucións políticas da Revolución Portuguesa Transición Española dende novembro de 75, é dicir, o 25 de novembro de 75 e 5 días despois da morte de Franco, pois tamén determinou que as tornas cambiasen, restaron valor ao norte de Portugal como base de operacións para o nacionalismo galego de esquerda. Obviamente, xa a partir do 76 e do 77 podías operar en Galiza cunha maior, non aínda con total liberdade, pero si cunha maior liberdade. E, ademais, os interlocutores por parte portuguesa xa non tiñan tanto poder, nomeadamente xa non estaba o brigadeiro Corbacho, que fora destituído polo MFA uns días antes do 25 de novembro. Antes falábamos de setembro, xa foi bastante antes. En todo caso, que quedou, que ficou de todo aquilo? Que ficou desas idas e vindas a través da fronteira, propaganda impresa, o contacto estreito coa política portuguesa, etc. Bueno, algo ficou. Hai un carimbo simbólico. O Grándola Vila Morena está plenamente incorporado ao repertorio, digamos, musical da cultura política do nacionalismo de esquerda. Antes ou despois, normalmente ás 2 da mañá con as cartas copas, pois a xente xa se lanza tamén a cantar en portugués, máis ou menos, a galegado, non? Pero hai un xesto que sempre pasa inadvertido, que me corrixa Encarna, pero cando Xosé Manuel Beiras
promete a Constitución Española por imperativo legal en 1985, faino cun exemplar do Sempre en Galiza de Castelao, coa Biblia do nacionalismo galego, e un carago. Un carabel. Un carabel vermello. Non penso que iso sexa anecdótico, a maneira de reivindicar, ollo, isto é o símbolo da ruptura. E os deputados e deputadas do BNG sempre fan, digamos, o do carabel vermello. O que pasa? O carabel vermello sempre en Galiza, para prometer a Constitución Española por imperativo legal. Pode ser, non deixa de ser un... No Concello tamén. Trátase, ademais, hai máis relación, sí, o Partido Comunista Portugués, despois co que sería o Bloque de Esquerda, coa UDP, etc. As visitas sempre foron continuas. Sempre eu lembro unha vez que entrevistaron un antigo dirixente fundador da UPG, Bautista Álvarez, cando lle dicía: e vostede onde lle gosta ir aos congresos, onde aprende política? Dicía: eu nos congresos do Partido Comunista Portugués. Aí é onde se fan as cousas ben. Supoño que quería dicir que xa estaba... xa se coñecen as resolucións antes do Congreso. Sempre lembro unha... Sempre lembro unha definición nos anos 90, o xornalista Manuel Rivas, cando tentou explicar, digamos, o tempo en que Manuel Rivas en El País tentaba explicar aos españois que Galicia, o ascenso do BNG, etc. Dicía, a que se parecen os militantes do BNG? Pois a mí parecenseme sobre todo os comunistas portugueses. Son comunistas de Land Rover. É dicir, xente con moito arraizamento popular, mesmo citaba aquilo de que vendo a Cuñal e a Bautista Álvarez, un pensaba aquilo de aquela frase, creo que de Lobo Antunes, dois conservadores portugueses sentaron a falar. As relacións políticas tamén datan de abril. É certo que a diferenza de períodos anteriores, en xeral, o interlocutor na Galiza de esquerda portuguesa, a esquerda do PIES, pasou a ser, de preferencia, non únicamente o nacionalismo galego de esquerda. É significativo nun libro de Eloi Rolim, A Oposición en España, publicado en 1977, aí a UPG ainda ten unha parte importante. É certo que depois viñeron as eleccións, o nacionalismo galego tivo menos importancia da que se lle presupuña nos comicios, e boa parte desto desinflouse. Hai referentes intelectuais de esquerda portuguesa, o economista Boaventura de Sousa Santos, por exemplo, non entro en recentes polémicas, que desfrutan dun enorme predicamento na cultura política do nacionalismo galego de esquerda. Están de cote pola Semana de Filosofía de Pontevedra, da Aula Castelao de Pontevedra, etc. Pero tamén no frustrado minoritario nacionalismo socialista democrático, mesmo no minoritario nacionalismo de centro-dereita, hai algún eco. Por exemplo, o pequeno Partido Galego Socialdemócrata de Xosé Luis Fontenla parece terse inspirado no nome, no PSD, de Sacarneiro. Fizeron comicios juntos. E na altura dos anos 74-76, en Galicia non hai aínda unha proposta reintegracionista con dimensións políticas, como máis adiante si xurdirá, a partir da década de 1980-90. Nomeadamente en grupos a esquerda do BNG, ou ainda que as veces tamén integrados no BNG, que conxugaron a aposta polo reintegracionismo lingüístico co independentismo e as posturas de esquerda radical, e mesmo en algún grupo un desexo de unión política con Portugal. Porén, na altura da Revolución dos Cravos só hai relacionamentos culturais, e mesmo eses ás veces foron acusados de apolíticos. Despois sí que houve a partir dos 25 de abril, en todo caso, activouse unha dinámica crecente, tenon sinalado, por exemplo, Roberto San Martín, de imitación, inspiración en referentes culturais portugueses, tendo os cantautores, Seca Afonso, pero tamén Cilia, Vitorino, etc., como no teatro e no cinema, no tecido cultural galego e galeguista. As asociacións culturais vencelladas ao nacionalismo de esquerda moitas veces actuaron como vehiculizadores, canalizadores destas influencias. Finalmente, non hai unha relación directa, obviamente, son diferentes períodos, pero a tradición de refuxio en Portugal da fronte armada da UPG, ou da UPG en xeral, e as súas relacións con Luar, situábanse nun certo continuo de relacións transfronteirizas entre esquerdas galegas e portuguesas, con elementos novos.
Máis tarde, os minoritarios grupos armados radicais que xurden dentro do nacionalismo galego, o exército guerrilleiro do povo galego CEIP, Resistencia Galega, etc., pois tamén desenvolveron algún vencello con Portugal, algún cidadán ou cidadá portuguesa tamén foi detido, en algunha ocasión por colaboración, etc. Non é o nivel de colaboración de vasco-franceses coa ETA, por exemplo, pero algún caso sí que hai. En fin, onde sí parece haber unha certa influencia, un certo carimbo, cando menos, é no eido sindical. Cando menos o sindicalismo portugués foi un espello no que se ollar para o incipiente sindicalismo nacionalista, primeiro representado polo SOGA, despois pola Intersindical Nacional Galega, pola Intersindical Nacional dos Traballadores Galegos e despois, hoxe en día, o sindicato maioritario en Galicia, que é a Confederación Intersindical Galega. Por que se chama intersindical? Obviamente pola intersindical portuguesa, por esa mesma aspiración a construir unha única central nunha única nación. É certo que, eu tentando rastrexar estes contactos, este é un traballo moi preliminar que conste, parece que os primeiros contactos, escribo o que era o líder sindical daquela, Manuel Mera, directos coa intersindical portuguesa non xurden ata 1978, porque hai un conflito nunha empresa do Porriño, que tiña capital portugués e, por tanto, buscas intermediar unha coordenación, digamos, cos camaradas portugueses. Noutras experiencias, sindicatos sectoriais, por exemplo, no ensino, sí que houve tamén algúns intercambios de experiencias. Pero todo isto xa non só despois do 25 de abril e do PREC, senón despois da Constitución. É dicir, en todo caso, unha dinámica que empezaran a coñecerse moito antes. Bueno, moitas grazas. Não sei se dispomos, o que é que achas? 10 minutos. 10 minutos, sim, senhor. máximo. Dispomos de algum tempo e vamos juntar 2 ou 3 questões. Aí estão. Aí vem o microfone. Creo que se pode completar a túa minuciosa descripción con algunhas cousas máis. Concretamente refírome á actividade que tivo Alonso Montero de contacto con intelectuales portugueses e de organizar actividades de un lado e outro da fronteira, concretamente en Guimarães, co apoio de un profesor que había ali, xa morreu, era un gran home, que o Seca admiraba moito, que se chamaba Xoaquín Santos Simóns. Por iniciativa, precisamente, Santos Simóns foi que teve a iniciativa. Non sei como conectou con Alonso Montero en Lugo e a partir de aí desenvolveron todos os anos facían en Guimarães unha coisa que se chama, nunha sociedade que se chamaba Convivio e ali eu fui desde o ano 71 os anos hasta despois do 25 de abril, ali cantou Freire, cantou Letría, ali recitou Manuel María, en fin. Ben, nada máis, só que deixar constancia. Non sei se pode facer unha pregunta. Há uma, peço desculpa, ainda atrás de si ainda alguém que está inscrito. Só um momento. Sí. Eu solo era para tamén apuntar algo desde o mundo do exilio, non? E que ten que ver, bueno, pois estaba organizado pelo Pegao, teño clarísimo, non? En París e Toulouse, o que pasa que a dirección estaba en París, non? En primeiro lugar, gran parte das telas para multicopistas daqueles marcos se traían desde ali. Había que entregalas nun sanatorio de Lugo, que era en Calde, o sanatorio, ali estaba o contacto, e logo sí que se fixo unha campaña na medida dos medios, que eran pequenos, para escoitar a radio do que o MPAIAC emitía desde Arxelia, unha hora diaria, que difundía durante media hora o programa do MFA. Falaban os militares portugueses, moi especialmente Vasco Gonçalves, hasta 1975 se fixo unha campaña forte para escoitar esa programación que se emitía desde Arxelia e que dirixía Cubillo, o líder do MPAIAC. Entón, sí que se fixo unha campaña
bastante importante, do mesmo xeito que en Francia se publicaron o programa de goberno do MFA. Unha publicación e distribución do programa de goberno do MFA. E neso, bueno, pois Galiza tuvo bastante que ver, había máis xente, e un dos centros, digamos, onde eso se distribuía en gran parte era a librería de Maspero en París, que sempre foi, bueno, pois un espazo moi importante. Non? Isto se quería aportar, porque claro, como estas cousas formaban parte do exilio, e sí que había dúas redes de paso, que en gran parte as facía dúas redes de paso, unha estaba no Pirineo Navarro e a outra no Pirineo Catalán. Obrigada. Era só unha nota complementaria ao que acaba de decir Arturo, porque eu fui premiada en Guimarães, no concurso. Non, porque foi no ano 71, creo que teño aquel pelouro que daban, coa espada de Alfonso Enríquez, e no xurado estaba Alonso Montero. Non? E, polo tanto, con Santos Simóns, despois fui ao convivio, pero máis tarde, xa nos primeiros anos da transición, con Carlos Casares a falar de prensa. Debe ser no 78, porque xa existía a nosa terra. Bueno, en todo caso, sí que é verdade que a figura de Santos Simóns é fundamental e o que era a Asociación de Guimarães. E que pode deberse ao tempo de Ricard Salvat en Coimbra, co SITAC, co Teatro Universitario, para a obra Castelao e a súa época, que foi censurada, el foi posto na fronteira pola PIDE e nunca se representou até fai unha semana que foi estreada co nome Proceso 8868, foi estreada en Coimbra, con texto ensinasado de Sé Paredes, un actor e director portugués que está afincado na Galiza desde há moitos anos, e chamase Castelao en Coimbra, neste caso. E, polo tanto, o Ricard Salvat, que eu coñezo con Alonso en Lugo, ainda cando eu facía bacharelato, pois, mira, bueno, pásasme, pero non sei se paso. A ver, teño autorización para pasar? Moito breve, pero, bueno, estas cousas que tú podes despois... Ben, a ver, Margarita, penso que son cousas que non teñen nada que ver, as dúas importantes. E no tema de Ricard Salvat en Coimbra, os que tuveron relación con ese tema foron Alonso Montero, desde logo, Luis Seane e Díaz Pardo. Os tres foron. Pero Santos Simóns non tuvo nada que ver. Non. Santos Simóns eu non sei como se enterou. Eu sei que lle mandou unha carta, conseguiu a dirección de Alonso Montero en Lugo e escribiulle. E a partir de, pero foi iniciativa de Santos Simóns. E a partir de aí xa comezou a colaboración. Gracias. Bueno, como estamos de recordatorio persoal, teño que coñecer a pouco a filla de Santos Simóns, este ano mesmo, nunha visita que fixen a Guimarães, ela me estuvo falando dos seus recordos de cando era moza e que tiña o seu pai estas actividades, e as dúas persoas galegas que recordou coinciden un pouco con estas dúas intervencións. Un era Alonso Montero, me pideu o telefone para poder chamalo, ligar, volver a recompoñer a relación con ele, os contactos, e outro era Manuel María. E engadía, ademais, que Manuel María fixera moitas visitas ali, e eles a Monforte, que dormiran en Monforte, na súa casa e todas esas cousas. É dicir, que tuveran unhas relacións non só literarias, máis ou menos ocasionais, senón relacións familiares. Isto como apunte para ver que esa vinculación Guimarães-Galicia funcionaba a través de Santos Simóns. Se estou ben informado, Santos Simóns era comunista, non? Membro do Partido Comunista Portugués. Bueno, pero do espacio comunista. De feito,
eu estuve ali no ano 78, e coincideu cos campeonatos do Mundial de Fútbol do 78, cos campeonatos do Mundial de Fútbol en Argentina, e no momento que eu estaba parando así nunha vidreira dun bar a ver se estaba xogando un equipo, non sei que, un dos que iba co Santos Simoes, que se chamaba Fernández, Manuel Fernández, dixo, non, eso é alienante. No, o señor non pode pararse a ver o partido de fútbol que está aí. De modo que teña unha cultura realmente nese sentido bastante clásica. E outro apunte pequeno, que sobre esta relación intelectual, eu atopei na revista Triunfo, xa hai tempo, algúns artigos que falaban que se interesaban por Portugal. Hai artigos de intelectuais ou de xornalistas españois, mesmo despois da Revolución dos Cravos, pero naquele momento, nos 74, 75, e o único galego que creo recordar que fai un artigo longo sobre Galicia e menciona Portugal, as colonias e todo isto, é Méndez Ferrín, que está nesa revista que naquela altura representaba como todo o panorama da esquerda española no ano 74, 75. O artigo é bastante interesante, porque faise eco do peso que as colonias van ter na solución do problema portugués, cual creo que é bastante pertinente para o que aquí estuvamos falando, para que eu creo que foi moi importante en todo o proceso revolucionario portugués. Não havendo mais questões, eu tenho duas muito breves que não queria deixar de fazer. Uma é ao José Manuel e é relativamente à questão. Os contactos que tu enuncias da UPH são muito diversificados, ou pelo menos da esquerda nacionalista galega, e na maior parte dos casos eu fui tomando notas, os contactos em Portugal, e fui tomando notas das organizações em Portugal e são muito diversificados, não é? Cobrem desde o PCP, o MDP-CDE, mas cobrem a Luar, cuja relação com o PCP e como agora se designou o universo comunista. Atenção, o MDP era substancialmente diferente e, aliás, a evolução futura do MDP levará a uma ruptura com os comunistas. Mas, em todo caso, a Luar, o SIDAC, enfim, não teria uma muito má relação nesta área. Mas, por exemplo, se falamos em fases como o final de 74, nas publicações da UPH, fazer o apelo a que as organizações armadas, uma das quais a ARA, que já não estava ativa em 1974, mas que a Luar e as BR não se dissolvessem, se lembrassem da sua missão, é praticamente incompatível com o discurso que os comunistas tinham ou que outras organizações de esquerda tinham. Como é que se explica pelo menos o facto das organizações, que hipótese tens tu, para que o facto das organizações portuguesas terem aceitado falar, organizações portuguesas que entre si não se falavam, aceitavam falar com a UPH ou com a esquerda galega nacionalista e, por outro lado, a própria UPH escolhia tantos interlocutores, no caso português. E depois, para a Ana Sofia, com esta listagem de contactos que tu nos dás, sobretudo do caso da Luar e das BR, necessariamente, ainda no período da própria Revolução, bom, e já o sabemos, isto relativiza muito daquilo que habitualmente este discurso sobre os fatores internacionais que influenciaram a Revolução Portuguesa e que imaginam sempre Moscovo, Pequim e Tirana, entre aspas, Tirana não entre aspas, porque de facto havia a UDP, a mais bem-sucedida das organizações marxistas-leninistas portuguesas, a única que tem representação parlamentar em 75, 76 e 79, 80, era de obediência, entre aspas, albanesa. Mas, de facto, o mapa que aqui está é totalmente diferente. É o mundo árabe, é o Norte de África. São os socialismos árabes, não é? Portanto, a questão é estas organizações, hoje estes homens e estas mulheres com quem falaste, reivindicam publicamente, não é só numa entrevista a uma investigadora, reivindicam publicamente estas relações, Líbia, Iraque, Argélia, etc. E, em segundo lugar, dar-nos não é se estás de acordo comigo, se de facto te parece também que se tem desvalorizado o peso, e porquê, o peso destes países árabes dentro do processo revolucionário português. Vou começar pelo José Manuel e depois pela Ana Sofia no final.
Brevemente, grazas polas achegas. Sabía desas relacións dos Santos Inmóviles, o que pasa que non tiña tempo de estenderme devagar, sobre todo porque quería concentrar a ollada no nacionalismo de esquerda, non no PC, necesariamente agora. O que vía Alonso Montero e outras vías, vía os cantautores, voces ceibes, había outro tercio de relacións, no que tamén podían entrar intelectuais galegos de outras tendencias, por suposto. Efectivamente, Margarita era sede do MDP, fun eu que non quixen ler, pero eso tiña, mire, eso tiña ben e tiño ben. Tes toda a razón. Canto o que sinalabas, o que sinalaba Olof, bueno, probablemente aquí Margarita che pode falar ou che pode responder mellor que a min, pero eu penso que a típica situación que haxa contactos, non quer dizer que eses contactos sexan profundos, nin que sexan duradoiros, é dicir, a intensidade desas relacións, pois pode ser variável. Cando, ademais, acabas de chegar, te estás orientando nun mundo que é novo, que non coñeces, pois o normal é falar un pouco con todos os que saben que pensan parecido a ti. Claro, con quen parece ser a relación máis intensa? A simple vista, seguindo polas fontes que eu consultei, que non foron exhaustivas, sobre todo co Luar, co MDP. De feito, a UPG enviou un comunicado ao primeiro Congreso do Luar nos que os alenta a seguir teimando nas conquistas revolucionarias, etc. Non lembro agora a data concreta do Congreso. E despois se di, a política tamén se fai, literalmente, coa boca do fusil. É dicir, que era claramente combativo e revolucionario. Penso que iso estaba xa afastado do que era a tónica práctica no PSP. Agora, tamén a impresión de que o que prima son as redes relacionais individuais. Antes falábamos, o Abelas Nunes, pois parece porque en París cadrara con, coincidira con, e despois, en fin, que podía servir de intermediario en algún momento. Entón, cando ti estás de convidado, pode ser diplomático e dicir, xa sei que non falas con aquel, pero, mire, eu son galego, non son de aquí. Penso que o que funcionaba era isto. O artigos de Méndez Ferrín, efectivamente, sabía del, o que pasa, eu creo que reproduce bastante, no fondo, polo que recordo, os postulados do que xa escribía, supoño que era Méndez Ferrín, quen inspirou eses textos de Terra e Tempo. Bastantes postulados. Esa idea que, por certo, en si mesma, é dicir, un motivo de debate en historiografía portuguesa actual, o Cardina e outros, non? É dicir, ver os movementos anticoloniais non como un actor paralelo, digamos, é dicir, que os militares despois, os revolucionarios de abril, lle deron independencia ás colonias, ou se desentenderon, depende, senón que eses movementos anticolonialistas tamén xogaron un papel fundamental, digamos, no artellamento e na galvanización, se se quere, da oposición antisalazarista, mesmo inspiradores. Ok, exato, muito rapidamente. Não há uma reivindicação pública em relação a estes contactos com estas organizações. Eles assumem isto nas entrevistas, até porque a documentação mostra, e por isso não há como não o assumir, mas eles publicamente não vão reivindicar, não gostam sequer de abordar muito estas questões, destas ligações estas organizações árabes. E eu acho que daí também vem esta desvalorização e algo que não se fala muito, que é esta influência dos países árabes na esquerda radical e provavelmente uma influência que é muito maior do que está até agora estudada. Isso eu acho que vem de múltiplos fatores. Por um lado, porque o próprio PRPBR não quer estar muito, não quer nunca aparecer muito ligado, ou Carlos Antunes e Isabel do Carmo não queriam aparecer muito ligados às FP 25 de Abril. né? E por isso eles tendem a desvalorizar e a nem sequer falar destas ligações internacionais. Depois, por outro lado, porque a própria questão da esquerda radical como sendo uma perdedora do processo revolucionário, não é? E durante muito tempo não se tinha falado desta história da esquerda radical e do que foi a esquerda radical, também ainda não trouxe à tona os próprios estudos
que permitirão abordar melhor e perceber melhor esta influência dos países árabes. Obrigado. Recomeçamos às 4. 16 horas.